Galicia aquí, no medio como ponte entre o Atlántico e o Mediterráneo, pois ao longo da historia que se dicía tamén, diferentes pueblos foron pasando por aquí, e creo que iso todo foi de alguma maneira conformando o noso ADN social para que, de xeito normal, que os galegos saliran cada fora, saliran cada mundo algo completamente habitual. Vémolo aquí nesta exposición nunha época de historia, onde os galegos non só estuveron, sino que en moitos dos casos lideraron procesos moi interesantes, tan desconocidos para nós, e se amago, e iso é o que se quera recuperar, e iso creo que é a gran ventaxa precisamente desta exposición, aproveitando as efemérides que temos agora desos 500 anos desa volta ao mundo que tanto significou de vinculación ou de unión do noso globo terráqueo. Galicia de aí para adiante continuou con ese mesmo periplo de estar presente no mundo, hoxe é así tamén, hoxe seguimos presentes no mundo en 147 países do mundo hai algún galego, é verdad que vemos moi pouquiños, pero si hai algún galego, para seguir estando presentes no mundo, creo que é moi importante sempre, é algo moi noso, o ter un profundo coñecemento do que somos, de onde vimos, das nosas raíces. Unha das características máis marcadas, eu creo, por lo menos así o vexo desde a miña experiencia de observador dos galegos no mundo, é que nos vayamos onde vayamos, integrámonos perfectamente, asumimos culturas perfectamente, asumímolas como propias, pero nunca renunciamos a nós, nunca perdemos a nosa esencia. E isto é unha maneira, ademais, de seguir afianzando esa esencia, de ver que sempre fomos cidadáns do mundo, pero sempre hai algo no rincón do noso corazón, da nosa mente, como queiramos decir, que é o que nos marca como galegos. Por lo tanto, sigamos dicindo aos galegos que é o que somos, sobre todo naqueles aspectos máis descoñecidos. Parabéns, novamente, aconsello, por suposto, parabéns á comisaria, que eu xa repito varias veces en estas faendas de iniciar unha nova etapa da exposición, pero unha das expectativas que traen en cada momento é dicir, eu xe que vou aprender da comisaria, porque sempre hai algunha nova cousa, algunha nova anécdota que ao final ensinarnos eses cachiños da nosa historia e que, desde logo, para mí, eu creo que nos enriquece moitísimo. Moitísimas gracias, e, por suposto, alcalde, membros da corporación, por acollernos aquí no norte de Galicia, e máis nestas condicións que temos. Gracias.